O BNG volve a poñer o foco no estado das infraestructuras viarias en Ribeira. Propoñen mellorar o pavimento da Avenida de Ferrol, unha das principais vías de acceso ao municipio. O Bloque Nacionalista Galego reclama a pavimentación da Avenida de Ferrol, unha actuación que consideran prioritaria para garantir a seguridade e a mobilidade nunha vía moi transitada, especialmente na parroquia de Deán. Segundo explican, esta proposta xorde do contacto directo coa veciñanza, que leva tempo demandando melloras nesta estrada. Queremos empezar a facer esta iniciativa porque cando estábamos no goberno deixamos xa planificado e orzamentado a mellora nunha primeira fase, xa que esta é unha avenida moi longa, de máis dun quilómetro de largo, e, por tanto, non se pode acometer a súa mellora de maneira integral nunha soa anualidade. Vemos que o estado do pavimento está moi deteriorado, as chuvias tamén deste inverno non contribuíron a que a estrada mellorara a súa conservación e, por tanto, entendemos que é necesario acometer medidas que permitan renovar a súa pavimentación, sobre todo nos tramos máis degradados como no que nos atopamos, non, aquí nestas curvas. Dende o Grupo Municipal lembran que xa durante o seu mandato se fixo unha valoración técnica para renovar un amplo tramo desta avenida, con investimento estimado de 100.000 euros. Esta non é unha iniciativa que fagamos de novo, senón que xa eu como alcalde dei as instruccións necesarias e temos xa unha primeira valoración e, por tanto, a primeira renovación desta Avenida do Ferrol poderíase facer por un investimento próximo aos 100.000 euros. Por tanto, é un investimento necesario que nos están pedindo os veciños e veciñas, así como os propios condutores que teñen que pasar por esta estrada de maneira diaria. Destacan tamén outras actuacións levadas a cabo para mellorar a seguridade viaria, como a instalación de reflectores, bandas sonoras ou a dobre liña continua. Ademais, aseguran que durante a súa etapa de goberno se investiron 1,5 millóns de euros en pavimentacións e melloras de vías en distintas parroquias de Ribeira. Gustaríame salientar que durante a miña etapa como alcalde de Ribeira tamén nos centramos no mantemento das estradas de todo o municipio, especialmente nas parroquias. Salientar que fixemos un reparto medianamente equitativo desas pavimentacións ao longo e ancho de todo o concello e chegamos a investir 1,5 millón de euros nesas renovacións viarias que permitiron gañar seguridade viaria, calmado de tráfico e, sobre todo, unhas pavimentacións que van a quedar renovadas por anos. O BNG asegura que seguirá presentando propostas para mellorar os servizos e infraestructuras do municipio, insistindo na necesidade dun goberno que escoita a veciñanza e dé resposta ás súas demandas diarias. Dende o BNG vamos a seguir traballando nesa mellora das pavimentacións porque é unha demanda que nos trasladan os veciños en cada reunión que facemos ou cando acudimos aos barrios e ás parroquias, pois tamén as medidas de calmado de tráfico e renovación das pavimentacións é algo que nos piden de maneira recorrente. Por tanto, a voz dos veciños vamos a seguir trasladando ao Pleno do Concello de Ribeira.